Bo día a todas e a todos, a todas as autoridades aquí presentes, membros da comunidade universitaria, Rocío, Pazos Toba, en representación do Banco de Santander, vicerreitora, equipo de goberno, vicerreitores, vicerreitoras premiadas e premiados, imos dar comezo a este acto de entrega de premios extraordinarios da UDC. En primeiro lugar, ten a palabra a vicerreitora de Estudantes e Empregabilidade, María José Lombardía. Bueno, bo día a todos, todas, reitor, directora territorial do Banco Santander, prezadas autoridades, premiados, premiadas, familiares, compañeiros, compañeiras. Pois hoxe é un día moi especial, un día para celebrar o esforzo, o traballo e os logros do estudantado. E como vicerreitora de Estudantes, síntome moi orgullosa e agradecida por poder compartir este momento con vos. Un momento que simboliza o que podemos conseguir cando nos entregamos con paixón e dedicación aos nosos estudos e ás nosas metas. Este orgullo estou segura que é compartido polas vosas familias, amistades e toda a comunidade universitaria. Parabéns ao estudantado que acadou o premio a mellor nota de admisión na Universidade da Coruña, un recoñecemento ao esforzo e á dedicación que marca o inicio dun camiño cheo de aprendizaxe e ilusión nesta universidade. Felicitacións tamén a quen acadou o premio extraordinario de grau, mestrado e doutoramento, recoñecemento ao compromiso e a excelencia ao longo de cada unha das vosas etapas académicas. Estes logros son un reflexo do talento, o traballo que estades a facer e que contribúe ao progreso da sociedade, que é tan necesario. Cada diploma que recibides simboliza a vosa capacidade para superar desafíos, a vosa constancia, a ilusión que vos trouxo hasta aquí. E, ademais, non podo olvidar a miña faceta de profesora, que me fai sentir moita ilusión o ver que os coñecementos adquiridos nas aulas poden influir sustancialmente no futuro da vosa vida. Agora tedes por diante novos retos e sabemos que os afrontaredes coa mesma ilusión e esforzo que ata o momento. Non podo deixar o meu segundo nome desta vicerreitoría que é a da empregabilidade, e por iso vos invito a descubrir as actividades e os programas que estamos a preparar co obxectivo de axudarvos a afrontar con éxito a entrada neste mundo laboral. E para finalizar, lembrar que os premios non se regalan, se conquistan con esforzo e dedicación. E por iso hoxe é un día moi especial. Disfrutádeo, o futuro é voso, colledo con moita ilusión. Quero aproveitar tamén para agradecer ao Banco Santander pois a súa valiosa colaboración no percorrido universitario, axuda ao estudantado neste percorrido universitario. E con isto voulle ceder a palabra á directora territorial do Banco Santander, Rocío Pazos. Moitas grazas, querido rector, querida vicerrectora, profesores, alumnos. Quero empezar dando o agradecemento no nome do Banco Santander e no meu propio por permitirnos participar neste acto de entrega dos premios extraordinarios aos alumnos distinguidos. E quero darlle a noraboa a todos os galardoados. E tamén ás súas familias, porque, sen dúbida, son un pilar fundamental no éxito que teñen acadado. E enhoraboa pola excelencia, polo esforzo e pola perseverancia, que son, sen dúbida, o que ten que ser máis recoñecido. Seguro que escoitaron moitas veces, ou nos teñen escoitado decir no Banco Santander, que non hai mellor inversión que a inversión que se fai en educación. E apoiar as universidades é o xeito que consideramos máis intelixente de contribuir ao desenvolvemento socioeconómico e construir unha sociedade mellor e máis competitiva. Porque a educación é, sen dúbida, o mellor ascensor social, a maior fonte de progreso e de igualdade de oportunidades. E a colaboración, a excelente colaboración que vemos tendo dende fai máis de 25 anos ca Universidade da Coruña é unha proba do que estamos facendo. Estamos convencidos
de que os retos enormes aos que nos afrontamos actualmente, como retos medioambientais, retos demográficos, retos económicos, só poden atopar resposta a través da universidade e da comunidade universitaria. É tarefa de todos asumir a responsabilidade de transmitir á sociedade no seu conxunto a importancia da universidade. Non imos ter outro xeito de afrontar a transformación que estamos vivindo sen facelo dende a educación, dende a formación e dende a investigación. Durante estas máis de 2 décadas que temos colaborado ca Universidade da Coruña apoiando un crecemento inclusivo e sostible a través de diversos programas, axudamos a favorecer a igualdade de oportunidades na educación, a mellorar a empleabilidade das persoas e a impulsar o emprendemento. Podedes estar seguros de que Banco Santander vai continuar sendo o voso aliado na enorme tarefa que tedes por diante, na tarefa que é a de preparar a unha xeración de xente nova para desenvolver con ilusión os seus estudios e ter ante si un futuro sen dúbida cambiante. Reitero a miña máis sincera noraboa a todos os premiados e, dende logo, a do Banco Santander, que espero que vos siga acompañando neste camiño de recoñecemento do voso esforzo e do voso éxito. Moitísimas gracias a todos. Invito agora a subir ao escenario para proceder á entrega de diplomas a Marta García Pérez, a secretaria xeral, que dende o atril realizará o chamamento do alumnado distinguido cos premios extraordinarios, e tamén a Ana Isabel Ares Pernas, a vicerreitora do Campus de Ferrol e Responsabilidade Social, a Jerónimo Puertas, vicerreitor de Investigación e Transferencia, a Cristina Naya, vicerreitora de Divulgación, Cultura e Deporte, e a Moisés Canle, vicerreitor de Titulacións e Internacionalización, para a entrega xunto cos membros desta mesa, dos premios. Coa venia do señor reitor, membros do equipo de goberno da Universidade da Coruña, autoridades, persoal docente e investigador, persoal técnico de xestión, de administración e servizos, estudantado, familiares e acompañantes, procedemos un ano máis á entrega dos diplomas que acreditan ao noso alumnado máis sobresaínte. En primeiro lugar, facemos entrega dos premios de excelencia da Universidade da Coruña á mellor nota de admisión nos graos no curso 2024-2025, concedidos por acordo do Consello de Goberno de 19 de decembro de 2024 ás seguintes persoas: Patricia Bao Vázquez, Sara Caamaño Corral, María Caballero Prieto, Martín Calviño Bao, Alejandra Carballo Otero, Sofía Cés Vila e Gema da Parte Barros. Elsa Fernández López, Pablo Fernández Ríos, Silvia Fernández Torres, Carmen García Pescador, Antía Gutiérrez Gavín, Teresa Lago Fernández e Xiana Longarela Yáñez.
Elena Mosquera Pose, Izan París Prado, Mar Pérez Vázquez, Marta Quelle Domínguez, Gabriela Rodríguez, Elena Sierra Balseiro e Jimena Soutiño Rodríguez. Alba Soutullo Ojea e Marta Torres Gestal. De seguido, e segundo o acordo de Consello de Goberno de 26 de febreiro de 2025, facemos entrega dos diplomas acreditativos ao alumnado que obtivo o Premio Extraordinario de Grao correspondente ao curso 2023-2024. María Olivia Barbero Bernabé, Zoraida Barrientos Rey, Luna Botana López, Alejandro Buján Pampín, Andrea Bustabat León, Vicente Heraclio Calviño Rosales e Teresa Casas Grille. Esther de la Iglesia Franco, Silvia Fernández Díaz, Mario Fraga Fernández, Jorge García Pombo, Laura Iglesias Buján, Anxo Lens Vales e Carlos Losada Noia. Pablo Loureiro do Pico, Mauro Mariñas González, Ana Martínez Castro, Rosalía Martínez Pérez, Andrés Pérez Pena, Daniel Pérez Pérez e Andrea Cristina Pérez Valencia.
Marta Placer Lema, Natalia María Rodríguez Canle, Ainhoa Rodríguez do Pazo, Inés Rodríguez Parada, Catalina Rodríguez Seijas e Raquel Vázquez García. Que subean. A continuación, procedemos á entrega dos diplomas acreditativos ao alumnado que obtivo o Premio Extraordinario de Máster correspondente ao curso 2023-2024, segundo o acordo do Consello de Goberno do 26 de febreiro de 2025. Xaoni Carol Alcalde Yáñez, Xeril Juliana Arias Sandí, Yolanda María Arufe Suárez, Lidia Babarro Gómez, Celtia Balsa Martín, Eliseo Bao Souto e Miguel Castaño Gómez. Sara Díaz Lamas, Laura Díaz Garzón do Pico, Elena Fernández González, Alejandro Fernández Marzoa, Anaír Franco Gacio, Roy Freire Corral e Isabela Galán Santos. Alejandro González Jorge. Alejandro González Jorge, Inés María González López, Paula González Maneiro, Javier Cayetano Guillén Rodríguez, Bárbara Landeras Santín, Begoña Loureiro do Pico e Alejandro Mayorga Redondo.
Ángel Miguélez Millos, Fernando Carlos Molina Coaguila, María Carolina Muñiz Acosta, Nerea Neira Martínez, Pablo Alberto Pérez Carpintero, María Pérez Lago e Daniel Pinto Ametia. Antón Quintela Ferreiro, María del Sol Rama Mosquera, Juan Cristian Rodríguez Fernández, Mónica Rodríguez Mateos, Nerea Sampaio Piñeiro, Andrea Sánchez Sánchez e Nicolás Somarí Baucha. Emilene Daniela Tolmo Flores, Carlos Paz e Antonio Vázquez Ríos. Procedemos á entrega dos diplomas acreditativos de Premio Extraordinario de Doutoramento na convocatoria 2022-2023, que, segundo o acordo de Consello de Goberno de 1 de outubro de 2024, distingue ás seguintes persoas: Anabel Alba González, Guillermo Aldama López, Cristian Jair Aldrete Acuña, Sergio Carballo Pérez, Marina Castro García, María Encina Fernández Berrocal e Ángeles María Longarela Ares. Álvaro López Varela, Darian Pérez Zadán, Roberto Rodríguez Álvaro, Carolina Rodríguez Llorente, Alejandro Romero Montero, Albina Sarimsakova e Roberta Simonela.
Súmase ao grupo para a foto a persoa seguinte, Rocío Uzal Varela. Remata a entrega de diplomas ao noso alumnado máis distinguido cos parabéns para todas e todos os premiados. Vicerreitora de Estudantes e Empregabilidade, directora territorial do Banco de Santander en Galicia, delegado de Defensa en Galicia, autoridades, representantes, delegada da Xunta de Galicia, aquí presente tamén, autoridades, como decía, colegas, premiadas e premiados, amigos todos e amigas todas. Bo día de novo. É unha honra para min como reitor da Universidade da Coruña dirixirvos estas palabras no acto de entrega destes premios de excelencia da UDC as mellores notas de admisión nas titulacións de grao no curso 2024-2025, o presente curso, os premios extraordinarios das titulacións de grao do curso 2023-2024, os premios extraordinarios da titulación de mestrado do curso 2023-2024 tamén e os premios extraordinarios de doutoramento do curso 2022-2023. Gustaríame agradecer especialmente ao Banco Santander polo seu apoio nestes premios. Este é un momento de gran relevancia para todas e todos nós, pois celebramos o esforzo, o traballo ben feito e a paixón pola ciencia, pola tecnoloxía, a cultura, o coñecemento, a investigación que vos trouxo a todas e a todos aquí. En primeiro lugar, gustaríame felicitar de corazón a todas as persoas premiadas. Sodes un exemplo de constancia e só se poden acadar destes xeitos máis altos logros como que estades a ter hoxe. Ao longo destes anos de formación, afrontastes retos, superastes dificultades e perseverastes con valentía. Hoxe recolledes o froito do voso traballo, pero máis aló dos méritos acadados, é importante lembrar que o verdadeiro valor da educación reside no que facemos con ela. Nelson Mandela dixo unha vez: a educación é a ferramenta máis poderosa para cambiar o mundo, e non pode estar máis de acordo. A través do coñecemento temos a capacidade de transformar non só as nosas vidas, senón tamén a sociedade na que vivimos. Todas e todos vós sodes axentes de cambio que a nosa sociedade precisa. Cunha base política de formación, unha base sólida, de formación e unha mente aberta ao mundo, estades preparados para enfrontar os desafíos do futuro e para contribuir a un mundo máis xusto, máis equitativo e máis próspero. O esforzo e a dedicación que hoxe celebramos son virtudes que vos acompañarán ao longo da vosa vida profesional e persoal. Estes valores son fundamentais na meta dun traballo ben feito e gratificante e debemos seguir cultivándoos en todos os ambientes. A educación, a investigación, a innovación son alicerces fundamentais do progreso. Como universidade, o noso compromiso é seguir fomentando un entorno onde a creatividade e a curiosidade científica teñan un espazo para medrar. Queremos seguir sendo un referente en calidade educativa e en investigación punteira. É importante recoñecer o papel fundamental das vosas familias, dos vosos seres queridos e amizades que vos apoiaron neste camiño. O seu apoio incondicional foi clave para o voso éxito. A educación é unha tarefa colectiva. Sen un esforzo compartido,
no que todas as persoas, desde as docentes ata o persoal técnico, xestión e administración e servicios, non podería ser isto realidade. Poñémonos ao noso gran, digamos, labor para contribuir a un sistema universitario forte e de calidade. Para min é unha situación especial na que me atopo hoxe, pois 3 das persoas que sodes premiadas tiven o inmenso placer de darvos aulas e tamén un par deles creo que tivemos tamén conversas que seguramente vos influenciou na carreira que finalmente decidichedes facer. Por iso síntome, como digo, especialmente cercano a moitos de vos neste día de hoxe. Neste contexto é fundamental mencionar a colaboración entre as nosas 3 universidades galegas. Xuntos traballamos para ofrecer unha educación pública de calidade e para promover a investigación e a innovación. Esta colaboración é un reflexo da nosa crenza na forza da unidade e no poder do traballo en equipo para acadar grandes metas. Como universidade pública, na UDC temos unha misión clara: ser un servizo público esencial que contribúa ao progreso da sociedade a través da educación, a investigación e a transferencia de coñecemento. A nosa razón de ser é mellorar a vida das persoas, formar cidadanía crítica e responsable e impulsar un desenvolvemento sustentable e inclusivo. Hoxe, ao recoñecer o esforzo e a dedicación de tantas persoas, reafirmamos ese compromiso coa sociedade. Para rematar, gustaríame animarvos a seguir soñando e a seguir traballando con paixón. Lembrade que cada pequena contribución conta, que cada paso adiante nos achega máis ao futuro que desexamos construir. A sociedade galega confía en vos, nas vosas capacidades e no voso compromiso. Sodes o presente e o futuro, e estou seguro de que levaredes con orgullo o nome da Universidade da Coruña alí onde vaiades. As persoas que acabades de recibir un premio de excelencia da UDC, as mellores notas de admisión nas titulacións de grao, desexovos que a vosa formación na nosa universidade sexa moi proveitosa e satisfactoria. Ao resto das persoas premiadas, anímovos a que vos incorporedes á Asociación Alumni, de antigos alumnos da Universidade da Coruña. Será un xeito de mantervos ligados á vosa alma mater. E para aquelas e aqueles premiados polo voso rendemento no grao ou no mestrado, se tedes decidido cursar un mestrado ou iniciar unha carreira investigadora nun doutoramento, será unha magnífica noticia para a UDC, como tamén o será para o conxunto da sociedade se a vosa escolla é desempeñar o voso labor nunha institución pública ou nunha empresa na que poidades desenvolvervos como persoa e como profesional. Desfrutade desta xornada tan especial, moitas grazas pola vosa atención e parabéns a todas e a todos os premiados. Imos rematar este acto cunha actuación musical do grupo de música tradicional Arnela, que interpretarán as seguintes composicións. En primeiro lugar, Maneo de Caión, en segundo lugar, a Rumba de Vergara, e finalizarán co himno galego. Gustaríame agradecer moi especialmente aos integrantes desta agrupación, moitos deles tamén membros da comunidade universitaria. Damos paso á actuación musical.
Vale, pois imos rematar. Neste caso queremos agradecer á Universidade da Coruña por darnos a oportunidade de estar aquí e por seguir premiando a excelencia. E tamén queremos dar a nosa noraboa e os nosos parabéns a todos os premiados e premiadas. Imos rematar neste caso co himno galego.